O animo vos a que veñades visitar unha exposición que como di o nome, penso que ten un nome moi adecuado, que é A Voz Presente, nela ides encontrar a voz de Tamayo Galeno moi presente, porque prácticamente toda a súa vida, toda a súa obra, todos os painéis expositivos que hai na exposición están explicados polas súas propias palabras, que desde o comisariado ou a organización da exposición, de facto, intervén moi pouco, non? Digamos que orienta un poquinho eses textos, mas é a súa vida e a súa obra fundamentalmente explicada a través da voz de Carvalho Calero. Outra das questões que se vincula, que está ligada co nome da exposición, a voz presente, é que de toda esa xeración de galeguistas que sobreviveu á Guerra Civil e que desenvolveu muitísimo traballo en prol do galego e da cultura galega nos anos do franquismo, tal vez Carvalho Calero sexa unha das figuras máis presentes na actualidade, non? Porque unha das súas propostas, que foi polémica e que continua sendo polémica, pois tivo moita influencia nas xeracións posteriores. Outros autores tamén tiveron unha importancia enorme, non? Mas tal vez esa importancia se limitase máis á súa contemporaneidade, non? A ese momento en que esas persoas estaban traballando. No entanto, a voz de Carvalho Calero continúa moi presente nas novas xeracións 40 anos depois, a través de unha polémica que tal vez se veña a proxectar ainda máis no futuro, non? Que é a questão do reintegracionismo. Bom, Ricardo Carvalho Calero é un símbolo e é unha épica para este país. Como ele mesmo admitiu, a obra científica toldou a súa criazón. Mas convido-vos a asomarvos a súa obra de criazón, que é absolutamente extraordinaria. Deixando de lado o teatro, que tamén é competente, e o rato curto, a narrativa escrita para preencher o vacío e a falta de narrativa na época da xente da Barreira, justamente premiada, tamén é simbólica. Mas depois tamén é Escorpio, premio da crítica na época e que abriu portas ao reintegracionismo, no premio que levou o seu nome en Ferrol, tamén é sumamente interesante por ponto de vista, mas tamén pola historia que agora recría a biografía de un individuo absolutamente mítico, e tamén ao Barón do Fundo Bélico, que non temos exemplos vividos desde a Fronte de Madrid. Mas, como poeta, non tamén o desconsiderei na primeira fase que nos asumeu os primeiros libros, mas estou absolutamente deslumbrado polo último libro, Reticencias, dunha maturidade e profundidade que deixa a Pessoa ou outros autores metafísicos realmente distantes. Convido-vos a vir deleitar-vos neste espacio extraordinario do Auditorio da Galiza, a ver o seu percurso vital e algúns dos recortes para além da súa obra que escollemos nesta vida dedicada a Galiza.